Plastic Known. ¿Sabías que o plástico dan a un oso planeta? Pasa a acción. Agora é un bo momento. Para facer esta tarefa no ámbito natural e social, debedes traballar en equipo e seguir os seguintes pasos. Paso 1. Observa as imaxes e escanea os códigos QR. E así estaredes listos para reflexionar coa rutina de pensamento Vexo, penso, pregúntome. Paso 2. Pesade o plástico que consume María e a súa familia durante unha semana. Despois, calculade canto pesa o plástico que produce María e a súa familia nun mes. Paso 3. Pensar preguntas para realizar unha enquisa. Cada membro do equipo pensa 3 preguntas como mínimo. Despois, posta en común e entre todos elexir as preguntas da enquisa que primeiro faredes entre vós e despois a outras persoas. Aclaración, a enquisa debe levar preguntas de todos os membros do equipo. Paso 4. Realizar gráficas co resultados das enquisas. Para realizar as enquisas, podedes utilizar diferentes opcións, digitais, policubos, analóxicas. Paso 5. Co resultados obtidos, sacamos conclusións. Empregamos a rutina de pensamento, vexo, penso e pregúntome. E xa estaremos listos para facer unha proposta como un decálogo, eslogan, infografía sobre as conclusións obtidas para dar a coñecer o traballo aos medios de comunicación, concello, etcétera.